Pavos reais, avestruces, urogalos, faisáns, patos e atacagatúas un pouco tolas. Son algunhas das aves que puideron ver os nenos que asistiron en avifauna a un dos campamentos medioambientais do kilómetro cero infantil organizados pola deputación. A obxectivo, potenciar entre os máis cativos o lecer na natureza e poñer en valor o medio rural da provincia. O obxectivo da avifauna, evidentemente, pois é acercar os nenos un pouco ao mundo das aves, ao medioambiente, a naturaleza, que aprendan a respetálos, aproveitar tamén para ver animales que en liberdade pois, pues, é casi imposible velos, aquí, pois, pues, bueno, temos a sorte de podense ver, entón, bueno, son moi importantes, son valores moi importantes. En avifauna hai máis de 600 animais e 250 especies distintas de aves, algunhas delas imposibles de admirar no seu hábitat natural, pero hai gustos variados. He visto moitos pájaros e lo que máis me gustado fueron los pavos reales porque tiene unas plumas muy largas. Lo que más, los patitos pequeñitos y lo que menos, pues se le puede pode ser, porque a mí me gustan más los animales pequeñitos. Despois da visita, os rapaces tiveron a oportunidade de participar nun taller de cerámica dirixido por Pablo Mazoi. Estoy intentando hacer un jarrón y se lo voy a dar a mi madre. Os campamentos do Kilómetro Cero estiveron financiados nun 80% pola Unión Europea a través do plan Lugo d'Ous.